A flota galega veu reducida notablemente a súa actividade dende que se decretou o estado de alarma. O peche dunha das súas principais canles de comercialización, a hostalería, e a dificultade para manter as medidas de protección obrigaron a moitos profesionais a parar. Co fin de visibilizar o labor do sector pesqueiro, os grupos de acción local de toda Galicia puxeron en marcha unha campaña divulgativa baixo o lema "Queda na casa, queda con noso mar". A través de diversas voces pretenden achegar á cidadanía a importancia social e económica do mar, un sector do que dependen directamente máis de 20.000 persoas en Galicia. A conselleira do Mar quixo agradecer o labor dos GALP na posta en valor destes profesionais. Pois dende a Consellería do Mar queremos agradecer o esforzo que están a desenvolver os grupos de acción local do sector pesqueiro en dibuixar unha plataforma na que se poña en valor o excelente traballo que están a facer moitos homes e mulleres do mar que se dedican a sair todos os días a traballar para poder, dispois aos consumidores, disfrutar dos produtos do noso mar. Esta campaña súmase a que está a desenvolver a propia Consellería dende hai varias semanas para fomentar o consumo de produtos pesqueiros durante a crise provocada polo coronavirus.